A aldea modelo de Bustelo de Fisteus conta cunha imprenta digital e de publicidade, a primeira empresa deste tipo que se instala no municipio de Quiroga. Imprenta Medios pertence a Aida Marcos, unha veciña de Bustelo que despois de máis de 3 décadas retorna á súa aldea natal. Aida Marcos é tamén unha das impulsoras do proxecto de declaración por parte da Xunta de Galicia de Bustelo de Fisteus como aldea modelo. A idea de trasladar a empresa aquí xurdiu a raíz do proxecto de aldea modelo. Como pois requería estar sempre en contacto cos veciños, pois para documentación, firma de documentos para enviar á Xunta, pois claro, perdía moito tempo en viaxes. Entonces, pois, desde Agadir me animaron a que me trasladara aquí, que sacaban unha liña de axudas precisamente para instalar empresas en aldeas modelo, e, bueno, pois empecé a baraxar a idea, fixen un pequeno estudio económico e, bueno, pois decidinme. A conselleira do Medio Rural, María José Gómez, acompañada da xefa territorial Olga Iglesias e do concelleiro de Medio Ambiente e Medio Rural, Luís Manuel Arias, visitaba a empresa que se instalou nunha edificación rehabilitada. Os visitantes coincidiron en que este tipo de iniciativas axudan a fixar poboación no rural e a conservar o entorno. O primeiro é fixar población que nos permita ter todos os nosos montes, ter os arredores dos pueblos limpios, e aquí en Bustelo de Fisteus temos un bo exemplo de que se temos o noso entorno cuidado, de que se vive xente no noso entorno, pois estaremos perfectamente defendidos ante vicisitudes como poden ser os incendios. Para levar a cabo o traslado da empresa dende o municipio de Baiona ata Bustelo de Fisteus, a empresaria contou con axudas da Xunta de Galicia para proxectos de investimento en actividades non agrícolas. Este tipo de axudas, segundo destacou a conselleira, son moi importantes para fixar poboación no rural, a vez que puxo esta iniciativa como exemplo de que se pode traballar desde calquera aldea de Galicia. E este é un bo exemplo deso, de que dende calquera aldea de Galicia se pode traballar non necesariamente nunha actividade do sector primario, senón en outras tamén complementarias. Dende Agadir apoiamos todas estas iniciativas que son esenciais para manter o rural galego, en especial en zonas como esta, zonas de montaña que sufriron, se cabe, un maior abandono que outro tipo de áreas. Esta é a segunda empresa que se pon en marcha en Bustelo de Fisteus dende que se declarou aldea modelo no ano 2021. A primeira empresa instalada serviu para a recuperación de terras para a actividade gandeira, cunha explotación de gando porcino en extensivo.